Ola, son das mulleres da Horta de San Sadurniño. Hoxe non estamos nada de broma. Estamos máis ben tristes. Mira que nos fan unha faena de Padre Señor mío. Nosotros plantando as cousiñas con todo o cariño e ora as patacas que... Non choro porque... Pero aquí teño a ser. Non me gusta nada este sistema. A ver que vai ser de Galicia ahora. Sempre esperan de Galicia para fastidiarlle en todo. Home, deixádenos en paz. O, levadas as ablaíñas para onde viñeron. De onde viñeron, para que as queremos nosotros? Quen non las meteu aquí? Porque non vigilan as cousas a tempo? Eu enfado-me sola, eh? Sinto moito, pero enfadada estou. Porque non vigilaron iso con xeito. A pataca aquí en Galicia é a base da comida. Porque nosotros usamos a pataca para casi para todo. Como en outros sitios é o arroz, é eso, pero aquí é pataca. E agora que facemos? Unha familia que tiña 4 fillos, que me explica a míos do goberno quen vai a pagar. E despois veña multas, se estes plantadas, multas de 3.000, multas de 3.000. E temos un sueldo de, ainda non 600 euros. Que viñan os do goberno e que lles dían 600 euros e que viñan aquí para a terra plantar e romper o lombo e sin recoller nada. Eu creo que en vez de informarnos que se están rindo de nosotros, porque naide en concreto di as cousas como son, porque en principio non se recomendaban non plantar. Agora xa prohíben. Prohíben nos sitios e noutros non, que están lindando con o mesmo municipio. Porque para que desapareza a plaga, solo se lles ocurre non plantar patacas. Ala, agora que veñan de Francia, e ver a que precio van a vir, e despois, cos nosas pensións, que xa son, cada ano suben 1 euro, a ver que vamos facer de nosotros, xa sin pensar na demás xente que estamos aínda axudando a criala. E bueno, xa non quero falar máis nada porque senón vou me cabrear moito. Pero estou bastante cabreada. Fun a unha reunión o outro día da Xunta e que estamos coa dichosa abelaíña esta, a plaga guatemalteca, pero que non sabemos que facer porque non se aclaran. Os que teñen plantado, teñen as que arrancar. E os que nos temos plantadas, pois que facemos con elas? Pero o problema está que desde 1996 teñen a plaga en Canarias. Non houve forma de combatila. Penso eu que tuveron tempo e anos e anos. Agora hai 2 anos que está aquí en Galicia. Seguimos na mesma historia. É hora que ven a hora de plantar, que estamos a 9 de marzo. É hora de plantar, non saleu o decreto aínda. Posiblemente non podamos plantar. Pero eu pregúntome, se aínda pa un saco de patacas que plantamos pa nosotros, pa consumo, noso, que non é pa vender, que non podamos plantar, parece-nos algo triste. E que nos van sancionar con 3.000 euros, o mínimo, e 120.000 euros, o máximo, pareceme vergonzoso. Vou poñer un exemplo. Se esta terra, esta, donde teño este pé, é de San Sadurniño, e esta terra é de Moeche, aquí pódese plantar e aquí non. Pido unha explicación. Como se come eso? Que me dean unha explicación, porque eu non son tonta, Supóñeme que a abelaíña tanto está aquí como está aí. Parece-me a mí. E isto xa nos está poñendo nerviosos, porque eu teño as patacas compradas. E que fajo con elas? Non sei se mas van pagar algo por elas, xa non pido como as pagan. Pero poñen uns requisitos, que hai que queimalas, que hai que botarlles un non sei que, pero iso despois non se pode plantar aí durante moitos anos. Así que nos den unha solución. Que están tirando con Galicia, que Galicia está tirando moito pa diante, pero con estas cousas xa non pode. Non pode.